O Nadal na casa dos bolechas. Ano vello. Oi, Chispa! Sabes que festa é hoxe? Guau, guau, non! Como va a ser guau, guau? Hoxe é ano vello! Hoxe acaba o ano, é o último día do ano! E imos celebralo cun cotillón! Cala, cala, que te explico. Un cotillón é unha festa rachada, así. Lirolí, lirolá, lirolá e feliz ano! Ai, Carlos, xa empezou o cotillón de ano vello. Non, o cotillón é despois das 12 da noite, despois das badaladas e de tomar as uvas. Agora estamos a ensayar. Lirolí, lirolá, feliz ano! Eu tamén vou ensaiar. Lirolí, lirolá, feliz ano! ¡Hola! Son un vampiro de Transilvania. Braulio, que faz disfrazado de vampiro? Vou ao baile de disfraces. Ai, Braulio, hoxe non hai baile de disfraces. Iso non traido. Claro, hoxe é ano vello. Ano vello. Claro, papón, hoxe é o cotillón de ano vello. Non ves que estamos a ensayar? Todos juntos. Lirolí, lirolá, feliz ano! É verdade, confundíme. Pensei que era o baile de Entroida. Voume cambiar. Ai, feliz ano! Sonia, que elegante estás! Sí, estou moi elegante. Porque vou convidar un artista cotillón de ano vello. Que? Que vas convidar a quen? A un artista de cine. Chámase Luis Iglesias. Luis Iglesias? O de Matalobos? Sí, Luis Iglesias o de Matalobos. O de Pirata? O de Pirata, sí. Agarda, Luis Iglesias o de Terra de Miranda. Ai, sí. Vauno chamar. Vauno convidar a tomar as uvas connosco. Pero vai convidar de verdade. Hola. Hola, boa noite. Son Sonia. Quería falar con Luis. Hola, Sonia, ¿qué tal? Luis Iglesias, o actor. Sí, quero falar con Luis Iglesias. O de Matalobos. O de Matalobos. O de Pirata. O de Piratas. Terra de Miranda. Terra de Miranda. Esti. Sí, tamén o de Pazo de Familia. Luis Iglesias. Luis, convídate a tomar as uvas na nosa casa. Queres vir? Despois tamén facemos un cotillón de ano vello. Pois sí, claro que quero ir. Sí, sabes que pasa? Que teño un problemiña, que estou no teatro. Entón tería que rematar a función, vou tomar as uvas con vos, e logo teño que volver outra vez de volta. Ven Luis Iglesias a tomar as uvas a nosa casa. ¡Luis Iglesias! Sí, Luis Iglesias. ¿Quién es? Luis Iglesias. O de Matalobos, Piratas, Terra de Miranda. Pazo de Familia. Feliz ano, Luis. Esperamos entón para tomar as uvas. Vale, pois feliz ano, vémonos logo. Veña, biquiños. Rapaces, ¿qué pazo de familia? ¡Feliz ano! Preparen as uvas, digolles abran a boca tamén. ¡Qué nervios! Ay, Mami, canto falta para que veamos badaladas de ano vello? 5 minutos. 5 minutos! Sí, dentro de 5 minutos remata o ano. Ai, pero mami, ainda non veu Luis Iglesias, non vai chegar a tempo para comer as uvas. Claro, mami, vai chegar tarde. Vai chegar o ano que ven. Seguro que xa está no portal.
Contastes as uvas? Non. Contadeas ben, a ver se tendes todos as 12. Uvas, papi. Claro, 12 uvas. Nin unha máis, nin unha menos. Sonia, como vas ter 1000 uvas? As uvas de ano vello son 12. Ti non sabes contar, conto xa seu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tes 12 uvas, Sonia. Pois eu pensei que tiña Tata non ten uvas. Non. Tata non ten uvas porque é un bebé e os bebés non comen uvas. El chucha 12 veces. Espera, Tata, non chuches, que ainda non son as 12. Deixade o que chuche, se non enfádase. A Chispa tampouco ten uvas. Non ten uvas porque non lle gustan. E el vai comer 12 boliñas de comida para cans. Cala, Chispas. Escoitade, vai dar galloso as badaladas. E Luís ainda non chegou. Ai, é verdade. Eu quero comer a Luís. Pois non vai chegar a tempo. Faltan só 10 segundos para que comecen as badaladas. Ei, e por que non chamamos a Galloso e lle dicimos que espere un pouco? Que dé as badaladas máis tarde. Pero como imos chamar a galloso? Chamo eu. Dille que non dé as badaladas mentres non chega Luís Iglesias a nosa casa, Iso. Braulio, non sexas pesado. 2, 3 minutiños para que tomemos e demos a benvida Xa vai, a un novo ano. Perdón, sí? Galloso, boa noite, Galloso, feliz ano vello. Son Braulio, chámote para pedirche unha cousa. Pero, Brauliño, oye, perdoa que estou dando as badaladas para toda Galicia, para esa Galicia de aquí e de alá, que non te podo atender. Galloso, é que queríamos pedirche un favor. É que estamos a esperar por un amigo para tomar as uvas con él e aínda non chegou. Podes dar as badaladas un pouco máis tarde? A ver, eso non se pode facer. Eu non podo parar as agullas do reloxo. Ai, que di que non pode parar o reloxo, que vai dar xa as badaladas. Ai, vaya. Bueno, queridos amigos, Luís! Queridos amigos, disculpen vostedes, son as interrupcións propias de unha emisión Son en directo, como son agora, cando xa falta, pois nada, a piques de recibir este novo ano que eu desexo que vaya cargado... Perdón, outra vez. Escoita, Galloso, que xa podes dar as badaladas. Moitas grazas. Bueno, Feliz Braulio, ano en novo. Dalle unha aperta. Grande, unhas grandes felicidades do teu amigo. Hola a todos. Que? Estades preparados para o ano novo, Tes aí o teu prato cas uvas. Hola, Luis, Sí. xa pensamos que non viñas. Pensamos que viñas o ano que ven. Pouco lle faltou, foi unha cuestión de minutos case. E teño que volver ao teatro despois. Estamos preparados para recibir o ano novo? Sí. Temos as uvas. Atención, aí vai. As 12! Primeiro cuarto. Preparados? Sabedes que antes van os cuartos, non? Nos cuartos non se comen uvas. Estamos dicindo correcto. A ver, Oi, terceiro cuarto! que nervios. Atención. Ya va. Unha. Dúas. ¡Tres! Tres. 4! 4. 5. Caeuche unha uva. Caeuche unha uva. Aquí a tes, mira. Veña que vas con retraso. 11. 12. ¡Feliz año! ¡Feliz ano! ¡Feliz ano a todos! Tremendamente, pero que tremendamente felices. Gracias por acompañarnos. Abur, Galloso! Dicide adeus a Galloso. Abur! Eu tamén teño que marchar, que teño que volver para o teatro. Pero é que están esperando o público. Luís, pois cántanos unha canción antes de marchar. Unha soa, por Unha canción. Sí, unha canción. Dime unha
guitarra antes por aquí, non tiñades unha guitarra? Sí, temos a guitarra de Amadeo, temos. Aquí está, sí, señor. Moi ben, a ver se sabedes esta. Ai, que boa esa! O tempo que vai é duro, pero quente estase seguro. Da casa non saímos non, xa nevou, xa nevou, xa nevou. E neva as toas, pero imos facer filloas. Da casa non saímos non, xa nevou, xa nevou, xa nevou. Xa nevou, xa nevou, xa nevou. Xa nevou, xa nevou, xa nevou. Moi ben! Bravo! Feliz ano! Agora sí, teño que marchar. Abur. Luis. Sí. Luis. Sí, dime. Que teño unha dúbida. Ajá. Ti, eso de pazo de familia. É igual. Abur. Abur.